Boas tardes a todos e perdonade por este retraso. Tamén o día, como vedes, é un pouco complicado estar sentados aquí en algunhas sillas a pleno sol. Eu quería recordar tamén a todos aqueles grupos, hoxe daquel primeiro certamen, fai 9 anos, que era Tarsia, que foi un grupo inaugural Furancho da Balsa e os Bohemios. O resto dos grupos, uns se reconvirtiron, están vivos, que é o importante, están en outros grupos, e algúns abandonaron a canción. Pero nós, a todos os que están hoxe aquí, a todos os grupos, a todos os que estiveron, pois nós sempre lle agradeceremos a súa presencia e a súa colaboración con este certamen. Logo, nós, no noso compromiso, que é manter a tradición, o folclore e a cultura, pois nós tamén, ano tras ano, procuramos mantelo. E porque, ademais, consideramos que ese folclore, esas tradicións, esa cultura, é perfectamente compatible co desenrolo tecnolóxico, coa investigación, con todos os adiantos que pode ter a sociedade. Pero que ese legado sentimental, podíamos chamarlle, é necesario que exista para tamén que a vida sea máis gustosa con esa tradición e cos avances. Eses son dous factores que nós pensamos que deben ir sempre da man. E despois tamén co tema do barrio, que nós pensamos de que o barrio é algo máis que un espacio geográfico. É tamén uns valores que a xente defende, os valores, e nós temos un bo exemplo aquí, con todos vós que vides a cantar de forma xenerosa, gratuita e con plena colaboración sempre, e que entonces eso, os barrios ten o valor da amistade, da colaboración, da fraternidade, que todo o mundo pois poda disfrutar equitativamente das cousas boas da vida. En este sentido, permitirme que faga un recordo a un dos compañeiros que era exemplar en ese carácter de barrio, porque era un home xeneroso, agradable, simpático, e ademais con unha inteligencia e con unha memoria extraordinaria, que é Rafael Alonso, e que este ano, por primeira vez, non pode estar con nós. El era unha persona excepcional, e penso que era moi conocido, prácticamente todos o coñecedes, e que marchouse pois no inverno pasado. E xa digo que el era o paradigma de o que falamos aquí da colaboración e da fraternidade. El era un vigués, ademais, un vigués de pro que tiña moito orgullo de ser vigués. El decía que era vigués e que aparte tiña conciencia cívica, que lle preocupaba todo o que pasaba en este mundo, e que, ademais, últimamente, pois con isto de que os que deciden a veces sobre as nosas formas de vivir os miramos moi lonxanos, pois el decía que había que acentuar ese orgullo local, ese orgullo por unha ciudad da que el defendía sempre con unhas e dentes. Pois hasta aquí a historia, entonces vamos a dar comenzo ao noveno certamen, e vai o alcalde desa ciudad que tamén describía o amigo Rafael, pois vai a inaugurar oficialmente. Entonces, Abel Caballero, alcalde de Vigo, por favor. Estar aquí de novo en Canción dos Barrios é un deses privilexios que un pode ter cando é alcalde de unha cidade como Vigo. Porque hoxe aquí xuntamos tantas cousas, compartimos tanto, e levamos tanta andadura que somos amigos. Que nestes 9 anos fomos facendo xuntos unha gran tradición, a tradición de Cancións dos Barrios, de cantar. De disfrutar cantando, de disfrutar xuntos, de disfrutar coa compañía, de estar aquí en San Roque, na finca de San Roque, a toparnos
en todas as condiciones. Eu cada ano que subo aquí para estas verbas de inauguración, lémbrome necesariamente aquela primeira vez que Luís entraba polo despacho e me contaba un proxecto que estaba inspirado en amigos, en xentes que se coñecían, que cantaban polos barrios e que podían ter un lugar para encontrarse. E o lugar era esta proposta, era o que está a suceder hoxe e que sucedeu nos últimos 9 anos. Esta é a 10ª vez que estamos aquí. Cando fixemos as primeiras veces, algúns tiñan dúbida de que isto fora a enraizar, a cuadrar, a ter éxito. Pero non sabíamos que non. Non sabíamos que isto era o espírito de unha parte moi importante de Vigo. Era o espírito de cada un de nós, de cada unha de nós, de o que escoitamos de pequenos, do que fomos cantando, do que escoitamos cantar e do que seguimos escoitando cantar. Que despois cobra maior corpo cando se fai desde corales, dende grupos máis organizados, pero ao final é reunirse para disfrutar da compañía, disfrutar da conversa e cantar. E isto que o que sabemos facer, é o que nos gusta, é o que hoxe nos trae aquí. Aquí tivemos de todo. Tivemos chuvia, frío, pero sol como desta vez nunca. O que significa que as cousas van mellorando, porque este sol é bárbaro. Non me digades que non temos un verano bo. Eu dixen, vamos a asegurar que Canción dos Barrios ten bo tempo. E dentro do Concello puxemos o sol. Aquí está, eu sabedes que temos boa man para estas cousas e o conseguimos. Bueno, pois xa temos o sol. Agora faltan as cancións. E as cancións as poñen os coros, as corais, os grupos, as voces de xentes de todas as edades que cantan, que viven, que disfrutan. E isto que vamos a continuar facendo. Porque eu quero estar de alcalde uns 20 anos máis. 20 anos máis. E en esos 20 non conto estos 3 que faltan deste mandato, esos non contan, Son 20 a contar da seguinte. Significa, querido Luís, que vamos a celebrar alo menos 33 certámenes de cancións dos nosos barrios. E os vamos a celebrar como ahora, sendo amigos, pasando ben, disfrutando. Porque a min deixádeme que vos diga o que máis me gusta. O que máis me gusta é emocionarme aquí escoitando as cancións con todas vos e con todos vos. O máis importante que hai unha cidade é que os barrios respiren a súa propia cultura, vivan a súa propia cultura e a transmitamos de un lugar a outro. E isto é San Roque, isto é Estafín, que isto é cancións dos nosos barrios. E cando nos miramos os ollos, sabemos que nos coñecemos, que somos amigos, que vamos a continuar a andadir aos xuntos e que vamos estar sempre disfrutando das festas. Porque donde haya unha voz, unha canción, unha música, un acordeón, unha gaita, unha guitarra, donde hai música, Cristina, e hai alegría. Os que estamos en isto, dende tantos lugares, Cristina é a secretaria da Copovi, que somos 30 e tantas coraes, que facemos continuamente unha parte da música da cidade, pero ao mesmo tempo tamén os que estades aquí, os que ahora, cando empecen a cantar eles, vamos a cantar. Eu teño aquí unha inquietud, e é que parece que isto ten unha zona de primeira ali ben colocada, aqueles están unhas mesas bárbaras, aquí estamos os pobres. Nas sillas, aquí estamos os pobres. E isto empeza a coller carácter. E isto nos gusta, que colla carácter a festa e que sexa como todas as festas, maravillosos. Quero decir unha cousa de verdad, sodes estupendas e estupendos. Os quero moito. Moitas gracias. Canta y no llores, porque
quiere para lograr su corazón. Un día me encontré con ella sola, mi corazón latía 1000 por hora. Le dije que hace tiempo que la amaba y con un beso el amor surgió. Marina, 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 contigo me quiero casar. Marina, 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 contigo me quiero casar. Linda pescadora, nunca me abandones, no me hagas ilusiones, oh no, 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 no. Linda
país de